Temos que nos adaptar ao consumo cada ano. Antigamente serrábase todo en tabla. Facía tabla, vendíase tabla nada máis. Agora temos que diversificar moito a produción. Temos que facer pezas destas para balaustres, para as careiras, cousas adecuadas para a cubrición, para pisos de casa, para esa cousa toda, según o mercado, según nos pida o mercado. Estáse importando mueble de Valencia. Os fabricantes da estrada teñen á venta mueble de Valencia. Se cadra ao mellor non se promociona o suficiente o mueble aquí de Galicia, porque, claro, a industria, ao estar moi adelantada, faise unha presentación de mueble moi bonita, moi elegante, pero ao mellor en calidad non ten esa garantía de que ten un castaño macizo, como o que se fabrica na estrada, ou como teñen outras madeiras de unha calidad así algo especial. Hai serraderos que están moi ben mecanizados, que teñen secaderos, que teñen máquinas moi modernas para ensamblar madeiras, para facer tableros. Entonces esos son os que progresan un pouco, e os máis vámonos quedando un pouco rezagados. Pero é así a vida. Non, porque agora a xente fan unha plantación e di, non, eu se planto agora castaño para mí non vai valer. E os castaños que estamos cortando, que nos plantou? E a mí me parece que se poderían repoblar moitas zonas con castaño e con cereixo e con esas cousas, terrenos frondosos, porque eu creo que un árbol é como unha persona. Se nos poñen unha fuente de comida, esa mesma fuente de comida, posta para 2, posta para 5 ou 6, tócanos máis cantidad. E os árboles eu penso que é o mismo. O terreno ten unha fertilidade que non é o mismo repartila para 10 árboles como para 5. É aproximadamente de 40 anos. A mí me parece positivo que se plante eucalipto, pero ver a veces terrenos llanos, moi fértiles, que estén dedicados a esas madeiras que podían estar dedicados a outras cousas de maior rentabilidade, ou polo menos ambientalmente, que podrían ter outra inversión, pero non sei. Iso é cousa dos políticos que estudien esas cousas, que son os que están sacando a tallada e que están... De momento. Aquí, mira, manejando, estás de maquinista. Mira, eso sí. Estás de maquinista. Pois isto xa era de meu pai, entonces eu estuve estudiando hasta os 20 anos, como teño 55, pois a partir dos 20 anos, vindo despois do milio, con 22, 23, pois se me quedei toda a vida, desde os 20 anos para arriba, toda a vida non, porque a mellor é dos 20 anos para atrás. Ou foi. Eu tiña xente no monte, aquí como fago eu solo, este traballo fago eu solo, non? Como as vistes, que é o que me pide. Non me fai falta nadie. Entonces, o noso problema dos serradeiros de estar fundidos ahora foi un señor que era de Ferrol, que foi conselleiro, cando daquela se podían cerrar os serradeiros pagando, e deixou-nos morrer pouco a pouco, estanos deixando morrer. El tiña toda a razón do mundo cando dicía que non había que pagar nada porque tiñamos tendencia a desaparecer. E ora os serradeiros non teñen futuro, porque a madeira non se emplea como antigamente en encofrar, carpinterías, e hoxe non se fan cousas pensando en 100 anos, fanse cousas momentáneas, como é o tableiro, para muebles de cociña ou para calquera cousiña que fajamos non se usa madeira, úsase moi pouco. O noso fuerte fai 15 e 20 anos era para a esquinal da caixa da fruta, cuadradillo. As caixas de frutas siguen facendo o mesmo que facían en Valencia e Lérida e Andalucía, pero compran moito en Brasil, Chile, Argentina, moito cuadradillo para o esquinal da caixa. Entonces non lle facemos falta a nós. Madeira sabemos que hai moita menos, principalmente porque existe máis eucalipto que pinos na actualidade. Está mal, porque se antes había 1000 serradeiros en Galicia e hoxe hai 200, pois é que está mal, non? Non é cuestión de que estes 200 fan tanto como os dantes, sino que estes 200 é porque todo vai a menos neste campo.
o mercado da madeira dos Serraderos está prácticamente pois como se fose un cementerio. Vendrán outras cousas como os tableiros, hoxe hai tableiros que se fan para todo, pois para encofrar, para facer cociña, para todo, pero non, a madeira pois non vai ter, dos serradeiros non vai ter moita salida. Os montes que toda a vida estiveron en man común dos veciños, a partir de acabar a Guerra Civil, unha lei inmediata no 40-41, houbo varias leis sucesivas de repoboación forestal, que en principio a lei observaba unha reserva de non sei cantos metros ao redor das casas para apastar o gando, que provocou iso, se a repoboación a levo a estas casas, non deixo pasto no monte, e a xente non tivo máis que emigrar. Iso, a despoboación de parte de Galicia foi por culpa da repoboación forestal. E os montes pasaron a unha administración directa dos concellos, había o ICONA, se vos acordo, o Instituto para a Conservación da Natureza, que era quen xestionaba tamén os montes xunto co proveito que sacaban os concellos. Eso foi unha luita a partir de Morrer Franco no 75 de reivindicar os montes venciñais en man común que volveron, penso que foi no ano 81, a mans dos veciños. Cal é o problema? Que a xente, ao non vivir exclusivamente da agricultura, sendo a agricultura un traballo a tempo parcial, un traballo para autoconsumo, o monte deixou de ser unha fonte de abastecemento pois, de leña, de estrume, de pedra, de todo iso. Entón, o problema é ter a intelixencia de darlle un cambio ao uso do monte. Centrar a rendabilidade do monte nada máis que xa non é madeirable, para pasta de papel, que é eucalipto, e fanse congresos de eucalipto, e farase hasta o instituto de eucalipto, e todo iso, Fraga tiña moito empeño niso, con Ence, iso beneficia as empresas, que é unha trampa, claro, ti pos un monocultivo en toda Galicia, que nos pensamos que nas Rías Baixas e de Samondoñedo, e hai tanto máis eucalipto que aquí nestes momentos, e desde o momento que tes todo iso plantado, ora Ence diche, poñemos un suposto, hai 10 anos a 10.000 pesetas ao metro cúbico, hoxe está a 5.000, e baixou, en vez de subir o precio da madeira, por competencia de países terceiros, que ven madeira tamén para facer pasta de papel, isto baixou muitísimo menos. O único que pasa é que non se vive da madeira do monte ou para pasta de papel os comuneiros, que teñen outro traballo, porque traballan en Vigo, traballan na súa pequena empresa, o que sea, se viviran diso estarían completamente arruinados. Esta plantación de eucaliptos que mirades aquí diante dá a impresión de como non hai unha reserva, un respeto por esta gran superficie gravada que hai aquí. Son eucaliptos plantados ou que nacerán por xeración espontánea, que son moi prolíficos os eucaliptos, e naceron aquí hai uns 30 anos, pero aquí había unha cortina literal de eucaliptos que non mirábamos nin o petrolifo. E iso é porque era a tendencia que facía todo o mundo, plantar eucaliptos para adiante nada máis. Mirades que nacen literalmente en riba das pedras, pero bueno, iso está solucionado e cada vez as comunidades de monte, a maioría ten claro que os eucaliptos non nos queren, Primeiro porque ten un baixísimo precio, despois que acidifica muitísimo chan, que absorbe moita agua, están polos piñeiros, e dentro da lei de montes teñen a obrigación de unha porcentaxe do monte dedicada a madeiras nobres e madeiras autóctonas. Iso vaise cumplindo pouco a pouco, porque a lei de organización do monte faise daquela maneira. Uma pena, é triste. Mesmo os incêndios que tivemos por lá para o Alentejo, só vieram destruir sobreiros. Sobreiros. Houve muitos sobreiros que morreram. E que alternativa hai no Alentejo? Que tipo de aproveitamento se pode facer? Se non é de sobreiro? Eu não sei o que é que há de ser. O eucalipto non medra ben. Dá menos, mas também dá. Além do eucalipto também. Mas produz é menos, tem uma produção baixa em relação aqui a esta zona. Un progreso. O indivíduo farda-se tentar ligar, mas o que estão a fazer, é o descasque e a traçagem da madeira. E a outra rechega, é a máquina que apanha a madeira no sítio mole nos cepos e traz para o sítio de transportes, de caminhões. Esta madeira é queimada, mas tem de ter a certeza absoluta que não há carvão nela. Queimada limpa. Mais trabalhoso. Sim, mais trabalho. Bem, também há umas coisas, desculpe, também há uma maneira, porque as máquinas, na vez, produzir, por exemplo, 100 estelas por dia. É mais trabalho. Faz menos, que produz menos. É mais trabalho. E já fica muito mais caro. É menos produção. Exatamente. De serviços. E os bombeiros vão para essas populações. Não há carros que cheguem quase
quase não, é de certeza. Muitas vezes nas populações estão só as pessoas de lá é que se têm de defender conforme podem. Devia ser mais limpo dentro das casas. Pinheiro em Portugal para se criar 30 ou 40 anos, pelo melhor das hipóteses. São 3 cortes do eucalipto. E depois quem é que o consome? Porque não temos, nós estamos aqui a meter pinho, que no outro tempo era bom para serração, para tábuas, que está a ser moído, está a estilho. Se é possível, talvez fosse, mas não é rentável. O indivíduo que hoje vai fazer uma plantação, quem faça, mas plantação de castanheiros ou carvalhos, essa pessoa onde é que vai buscar o dinheiro para resolver esse problema? Mañá celulosa, hoxe nosa. Ele alerta contra o deserto verde. Celulosa, celulosa, celulosa.